Comenzamos hoxe. Bos días a todos. Bos días aos señores e señores diputados. Bos días ás persoas que nos acompañan hoxe no pleno da Diputación. É verdad que antes de dar comenzo á orden normal temos que lamentar a morte dunha lucense de Elena Rodríguez Quiroga, veciña de Foz, presuntamente a mans do seu marido. Desgraciadamente, hoxe teño que volver a insistir en que o rexeitamento de toda a sociedade a calquer tipo de violencia, en este caso a violencia contra as mulleres, tense que escoitar, ten que facer tremer as conciencias de todas as xentes de ben que nos comprendemos como se pode chegar a cometer este tipo de actos. Todos estamos hoxe conmocionados de novo e queremos unir as nosas voces para berrar un forte basta xa entre estes actos criminais que acadan coa vida das mulleres inocentes e destrozan familias enteiras. Quero condenar do xeito máis absoluto e rotundo, no meu nome propio e da propia corporación, este asesinato machista e reiterar a nosa tolerancia cero con calquer acto de cruel violencia como o acontecido, desgraciadamente, na nosa provincia. Estamos a carón desta familia, de todas as familias que sofren esta lacra, e pedimos ao conxunto da sociedade que non cale nunca ante actos inhumanos, que denuncien aquelas situacións graves que teñen coñecimento e para que non quede impune entre as paredes dun fogar a desolación, a desesperanza e o medo que están a vivir moitas mulleres. Iniciamos, entón, a sesión ordinaria, ca aprobación do punto primeiro, aprobación da acta. Algúnha cuestión que se queira plantear? Non. Hai acordo, aprobado por unanimidade. Punto segundo. Asunto número 2. Toma de posesión da señora diputada provincial, doña Sonia Méndez García. Con data 16 do presente mes de abril, e número de rexistro de entrada 10.487, recibe ese escrito da Xunta Electoral Central designando doña Sonia Méndez García como diputada provincial. O dito escrito acompáñase a credencial correspondente. Así mesmo, doña Sonia Méndez García presentou declaración de bens patrimoniais e de incompatibilidades e actividades e toda a documentación necesaria e suficiente para acreditar a súa personalidade. Tendo en conta que doña Sonia Méndez cumpriu con todos os requisitos necesarios exixidos pola legislación vigente, procede que se lle dea posesión do cargo de diputada provincial da excelentísima Corporación Provincial de Lugo. Pode achegarse para prestar xuramento ou promesa. Xurades ou prometedes pola vosa conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de deputada provincial da excelentísima Deputación de Lugo con lealdade a el Rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado? Moi ben. Proceder á atribución dos... Seguimos, entón, ca sesión ordinaria, punto número 3, señor secretario. Sí, señor presidente. Comisión de Goberno, Interior e Asuntos Xerais. Asunto número 3. Proposta sobre criterios de promoción profesional, modificación de relación de postos de traballo e resolución de reclamación. Moi ben, por parte do Goberno provincial, o diputado da área, señor Sotuela. Bueno, traemos ao pleno, entonces, as propostas sobre promoción profesional. Trátase de aprobar os criterios para a promoción profesional, de acordo co que se acordou na Mesa Xeral de Negociación. Básicamente, incluye a totalidade do personal da Diputación, tanto funcionario como laboral. Digamos que con este acordo estamos situando a Diputación pois
no mismo nivel que outras institucións que xa tomaron este tipo de medidas, como pode ser a Diputación de Barcelona, a Agencia Tributaria, a Diputación de Asturias ou de Extremadura e outros organismos do país. En cuanto á aprobación da promoción profesional flexible, que é do que se trata, vai vinculada totalmente á avaliación polo desempeño e ao complemento da productividade, para que sea, para poder facer deste unha boa xestión dos recursos que temos na Diputación. Tamén aprobamos unha descrición e valoración de todos os postos de traballo, os que son singularizados e os que non son singularizados. Digamos que se aproba con criterios técnicos, se aproba con un método que utiliza a formación e a avaliación polo desempeño como método para non ascender, pero para subir na promoción e na carreira profesional do funcionario, e establecemos tamén un cuadro de retribucións complementarias en todos os niveles. Por outra parte, queremos fijar criterios de provisión de postos. Estamos falando de que pasarán os jefes de servicio a ser todos designados por concurso. Será o sistema de provisión que vamos a utilizar. E despois tamén vamos a aprobar as modificacións puntuales na relación de postos de traballo, que solamente había unha reclamación e que se desestima en base a razóns de tipo vamos, que non tiña razón o traballador, pois as alegacións que facía non tiñan consistencia nin xurídica nin en cuanto aos argumentos que falaba da súa non promoción, pois non, digamos que non tiña razón. Tuvo todas as oportunidades como o resto de personal que se promocionou. Basicamente é o que teño que dicir. Por parte do Partido Popular, Elena Candia, 6 minutos máximo. Sí. Bo día a todos, especialmente transmitirlle a benvida a nosa compañeira. Anunciar neste punto da orde do día, en coherencia coa postura que ven tendo o grupo que represento nas modificacións das relacións de posto de traballo, a abstención, porque entendemos que, sen dúbida, é da súa exclusiva responsabilidade, do equipo de goberno, toda vez que este grupo que represento, como ben saben, non foi invitado a consensuar ningunha das propostas que hoxe traen aquí. Si lle faríamos, e creo que a principal responsabilidade que temos cos traballadores desta casa e cos veciños da nosa provincia é exixir que as cousas se chamen polo seu nome. E creo que, sin dúbida, nesta modificación de relación de postos de traballo que traen hoxe aquí, é o claro exemplo da maniobra, non vamos a decir teatral, porque estamos falando de dereitos dos traballadores, pero, sin dúbida, dunha transversación da realidade moi importante. Aquí hoxe non se trae unha proposta de promoción profesional. Aquí hoxe o que se trae é un itinerario para que os dereitos que non vamos a decir roubaron, que seguramente se foran vostedes probablemente utilizasen ese término, pero si dende logo se viron privados traballadores desta casa dende o acordo do ano 2010. No seu momento, xustificando un contexto de crise económica, xustificando unha obligatoriedade de contención de déficit público, non o dice o Partido Popular nin Elena Candia, dice a propia acta e a defensa dese punto da orde do día no acordo plenario do 2010, o equipo de goberno viña a xustificar un importante recorte no que serían as condicións económicas dos traballadores desta casa. Estamos falando de unha medida que afectou a 90 persoas, ceñíndonos á documentación que vostedes nos entregan, que viron
como de xeito absolutamente discriminatorio, a súa situación económica era moi distinta a que levaba un traballador que fixese o mesmo traballo, valga a redundancia, no mesmo posto, cas mesmas funcións, que a única diferencia que entrara antes dese acordo plenario. É dicir, non se trata dunha promoción profesional, senón que se trata dunha fórmula para que poidan recuperar esas retribucións que o equipo de goberno lles privou no ano 2010. Entón, a primeira petición que me gustaría que quedara de xeito claro é que se chamen as cousas polo seu nome. En segundo lugar, din vostedes que establecen uns criterios obxectivos. Creo que aquí tamén debemos apelar a que se chamen as cousas polo seu nome. É certo que o mero paso do tempo é un dos requisitos que vostedes piden e tamén a formación, as horas de formación. Pero hai dous criterios que nos parecen absolutamente impregnados de subxetividade. Esa valoración positiva non vamos a recordar aquí todas as discrepancias e malestares que nesta casa produxeron o reparto da productividade. Creo que non procede, pero todo o mundo o temos en mente. E tamén dunha decisión política, indudable, do equipo de goberno, que ese posto este creado. Entón, non é unha promoción profesional e non se establece un itinerario obxectivo. Vai a vir vinculado a unha valoración, insisto, moi vinculado a malestares anteriores sobre eses criterios de avaliación positiva do traballo e a maiores dunha decisión política de que se cree ese posto. Paralelamente a que se anunciaba estas medidas de promoción e de incentivación aos funcionarios desta casa, tamén se anunciaba unha medida que nos aplaudimos, por suposto, que é o abono da paga extra no mes de xuño. Nos facemos unha invitación, probablemente, a eses traballadores, a eses 90 traballadores desta casa que viron disminuído as súas retribucións económicas fundamentado nun acordo plenario do equipo de goberno en solitario, xustificando por unha decisión dun momento de crise económica para control do déficit público, non estaría de máis que, igual que se devolve a paga extra, dado que viña fundamentada, sen dúbida, nas mesmas razóns, pois tamén esa xente recupere os dereitos económicos que vostedes lle retiraron. É importante explicalo, porque a veces da lectura do que traen a documentación que nos entregan e da exposición que fixo o diputado delegado, non se desprende que este equipo de goberno recortou dereitos aos traballadores. E non se desprende que este equipo de goberno provocou que houbera diferencias salariales moi importantes entre persoal que está facendo o mesmo traballo. Entón, penso que neste primer turno son as dúas peticións que lle transmitimos con maior contundencia, que lle chamen as cousas polo seu nome e que esas limitacións económicas, esas reduccións económicas, eses recortes económicos que o equipo de goberno practicou no ano 2010 e que afectaron a 90 traballadores desta casa, a 90 familias, pois se lle recuperen eses dereitos económicos, que non é ningún ascenso profesional, nin ningún itinerario para ascender. É para paliar unha discriminación que ese acordo provocou. Gracias. Por parte do Goberno, segundo turno, 3 minutos máximo. Vamos a ver, eu, desde logo, se opinara todo o que usted opina dunha proposta de acordo, votaríalle en contra, non máis tería. Sería valiente, votaríalle en contra, porque, por o que acaba de decir, usted non está de acordo con nada do que estamos facendo aquí. Voulle recordar que isto ten un respaldo mayoritario, sin ningún voto en contra, dos traballadores da casa. Eso vai a por diante, que son os afectados en este punto concreto. Está dicindo unha serie de mentiras, porque son mentiras, é dicir, non pode dicir que nós lle recortamos direitos aos traballadores, que va, de sonada. Nós o que se fai unha distinción entre o puesto de entrada e o traballador que leva uns anos no seu puesto de traballo. E para eso establecemos un sistema que vamos, invitamos a que outras administracións copien, que é basándonos na formación, no tempo de traballo que ten feito e na productividade, por decirlo de alguna forma, no desempeño do seu traballo durante os anos que establece o acordo. E iso de que, vamos, voulle rebatir o da
o de que os traballadores non están de acordo ca productividade, perdón, ca avaliación do desempeño, porque creo que hai 5 traballadores que fixeron reclamación á súa avaliación de desempeño. Non é unha proporción moi ventaxosa para iso do que está dicindo usted. É dicir, hai 400 e moito que están de acordo. Solamente hai 5 traballadores que non están de acordo con iso. A promoción na Diputación, a partir de que nós gobernamos aquí, faise con criterios. Antes, poñemos un exemplo que xa lle puxemos na Comisión Informativa, que agora vamos subindo por unha escaleira, con pasos, peldaño a peldaño, e con formación, con traballo ben desarrollado e con tempo. Antes, aquí, nesta casa, subían un ascensor. Pasaban de abaixo de todo a arriba sin ningún tipo de promoción. Quero dicir con isto que, basicamente, sentímonos perfectamente respaldados polos traballadores, que son os que ahora mismo teñen digamos, son os máis implicados en este punto, e, desde logo, non vamos modificar ninguna desas cosas. Quanto das pagas, é moi fácil dicir aí que en Lugo que non sei que das pagas e pos en Madrid quitalas. É dicir, iso é o que saben fazer ustedes. Non aceptamos leccións do mundo laboral por parte do Partido Popular, de verdade. Ustedes están acostumbrados a contratos indiferidos e cousas desas que nós non entendemos moi ben. O noso é a negociación de todos os anos e chegar a acuerdos, por dicirlo de alguma maneira. Creo que os últimos anos, al menos desde que nós estamos aquí, sempre se chegou a acuerdo e sempre sin ningún voto en corda, desde o ano 2008 e de aí para arriba todos os anos que houbo negociación, nada máis. Gracias. Segundo turno para o Partido Popular, 3 minutos. Antes do acordo do ano 2010, cando un traballador do grupo A1 entraba nesta casa, o seu complemento de destino era número 23 e o complemento específico 1063,14. Despois dese acordo do ano 2010, ese mesmo traballador facendo as mesmas funcións co que tiña sentado ao lado, entraba cun nivel 20 e un complemento específico de 517,13. Se iso non é un recorte, agradecereille, por favor, que mo explicase. Pero non necesito que mo explique agora, porque se eu leo a acta do ano 2010, a persoa que defendeu esta proposta decía claramente que este acordo iba a supoñer unha importante reducción no custo a curto e medio plazo, unha reordenación do cadro retributivo do persoal da Deputación e do Inludes, unha reducción do custo a curto e medio plazo. Ustedes chamanlle reducción a curto e medio plazo. Se o aplica o PP, chámaselle recorte. Pero falaba vostede do apoio que teñen os seus plantexamentos. Aquí, quizás sexa a última reflexión que quería facer neste punto, pero non por ir en último lugar é a menos importante. Saben vostedes que perderon o apoio do 50% da representación dos traballadores. Sábeno vostedes, mellor que a min, porque están presentes nas votacións. Creo que iso debería leválos a reflexionar. Eu non lle vou a traer que incluso podría reproducir algunhas das reclamacións de moitos traballadores que, sen dúbida, merecen unha lectura detallada. Por exemplo, a que hoxe desestiman aquí, que, de xeito bastante preocupante, cuestiona moitas actuacións desta casa. Creo que non procede entrar en casos particulares, aínda que vostede cometeu a sedía de enumerar as reclamacións. Detrás de cada reclamación hai un traballador que defende os seus dereitos e que, por suposto, aínda que diga que o Partido Popular non lle pode dar exemplos de nada, tamén teño que dicirlle que co exemplo do acordo do ano 2010 e coa actuación teatral deste itinerario profesional que pretenden aprobar hoxe aquí, evidentemente, vostedes tampouco están en posición de darnos leccións de nada. Este acordo, analizado conxuntamente co acordo de 2010, leva a concluir, sin ningún tipo de falta de verdad,
que este equipo de goberno recorta dereitos aos traballadores, que este equipo de goberno perde o apoio dos representantes dos traballadores e que este equipo de goberno xenera malestar e descontento nos traballadores. En este caso estamos falando dunha proposta que está afectando a 90 familias. Como mínimo, debería de tomarse en serio e, polo menos, como lle dicía, remato como empecei, chamarlle as cousas polo seu nome. Gracias. Último turno para o Goberno. Pois de verdade que non entendo, porque volvo a dicir o mismo. É dicir, hai 5 traballadores de toda a plantilla da Diputación que reclaman sobre a productividade, sobre a avaliación do desempeño, vamos a chamar ben, sobre a avaliación do desempeño. Os 5 traballadores, como isto témolo reglado, puderon dirixirse ao seu jefe de servicio e puderon dirixirse ao seu diputado delegado para que lle desen explicacións de por que os avalaban de máis ou de menos, supoño que de menos, e quedarían ou non satisfeitos, pero houve unha resolución destas 5 reclamacións. Nalgún caso, aceptáronse, nalgún caso incluso se aceptaron as cuestións, porque tamén se cometen errores. E unha vez falado co diputado delegado dese traballador concreto, se aceptan as reclamacións. E volvolle dicir, temos o respaldo sin ningún voto en contra de todo o ámbito sindical da Diputación. Non se confunda. Iso é un porcentaje, non é o do 100%, lógicamente, porque nunha negociación é iso o que sucede cando hai un tira e afloxa, pois non se saca o 100%, nin nós posiblemente puxemos aquí todo o que pretendíamos no seu momento, porque para iso fixemos unha negociación. Entón, sentímonos perfectamente respaldados. Desde logo, non sei de onde saca eses datos, salvo que os estean contando, non sei que información está tendo usted ao respecto, pero totalmente equivocada. O respaldo é mayoritario da plantilla desta Diputación. Ben, pois moitas gracias. Vamos entón a votar o que nos trae hoxe aquí, que é a aprobación dos criterios xerais sobre a promoción profesional para a aplicación do acordo do 14 de novembro de 2013. 2, a análisis, a descripción e a valoración de determinados postos de traballo. 3, o establecimento dos criterios xerais que mencionaba o diputado delegado. 4, as modificacións puntuais da RPT. E 5, para que o sepan todos, a desestimación da única alegación presentada por parte de algún traballador, unha sola, en relación con este acordo que hoxe se somete á votación do Pleno. Por tanto, iso é o que vamos a votar hoxe, a favor, en contra ou con abstención. Votos a favor desa proposta de Goberno? 13 votos a favor, votos en contra non hai, abstencións, 12 abstencións, por tanto, proposta aprobada. Siguiente punto de orden do día, señor secretario. Sí, señor presidente. Proposta do equipo de goberno da Deputación instando ao Goberno Central a retirada do anteproxecto de lei orgánica do Poder Xudicial e exixindo á Xunta de Galicia que defenda os intereses dos galegos garantindo o mantemento dos partidos judiciais. Esta cuestión e outra planteada polo Partido Popular sobre a mesma materia, hai unha proposta de acordo, por tanto, faremos un turno para fijar posicións sobre este asunto, tanto o Goberno como o Partido Popular, pero vámonos unir en debate e vamos a sustituir, se así é o caso, esas dúas propostas nunha única que chamaremoslle acordo da Diputación de Lugo instando ao Goberno Central a reforma do anteproxecto da Lei Orgánica do Poder Xudicial. Por tanto, tendo en conta que hai dúas mocións presentadas e tendo en conta que cada un fijará as súas posicións, debe saber o Pleno da Diputación que hai unha proposta de acordo para ser resolto de forma unánime. Por tanto, cede a palabra en primeiro lugar ao portavoz do Goberno nesta cuestión para que fije a súa posición, cederei ao Partido Popular e, se todo remata como se ten previsto, votaremos por unanimidade esa proposta. Señor Martínez, ten vostede 6 minutos para facer esa intervención. Gracias, señor presidente. Despois da presentación deste acordo entre as forzas políticas, creo que convén recordar
que parece ser que o mes de abril vai ser un mes de boas noticias. A parte que un cuco se quedou en Melilla, pois o outro veo hasta aquí e xa cantou, o que é importante. A parte, o señor candidato, señor Cañete, parece ser que dixo onte que o Partido Popular iba a cumplir o seu programa, unha cousa que despois de varios anos gobernando tamén é importante que o fagan. E terceiro, vamos a chamar as cousas polo seu nombre, como dixo hoxe a portavoz do Partido Popular, co cual, como ve, todos son boas noticias e eu non podo menos que darlles a benvida ao Partido Popular a senda da racionalización do sentido común e de parar os pés a un goberno que está devastando España. Pero como nós o que queremos son feitos, obviamente, a pesar desa benvida, vamos a estar vigilantes, porque nos costou moito traballo chegar no ano 86 a ter 9 partidos xudiciais. Eu sei que algún se ríe, porque claro, a veces, a pesar de levar 40 anos de alcalde, non se conoce a historia desta provincia, pero bueno, a realidade é que sí, e por eso, como non nos fiamos de ustedes, a pesar deste acordo, porque creemos que é unha operación de maquillaje, como vamos a explicar despois, para salvar os muebles deste despropósito, pois eso, vamos a estar, polo menos os alcaldes que temos un xuzgado, vamos a estar vigilantes, porque mira, aquí ao fin e ao cabo que se está a tratar é algo que a nosa Carta Magna non fai falta ir ao artículo 25 ou 24, sino no seu artigo primeiro dice: España se constituye en un Estado social y de derecho y democrático de derecho que propugna como valores superiores de su ordenamiento jurídico la libertad, la justicia, la igualdad y el pluralismo económico. Desde a chegada do Partido Popular ao poder, tanto no goberno central como autonómico, tanto no goberno de Rajoy como de Feijóo, porque esta lei presenta o goberno da dereita do Partido Popular liderado polo señor Rajoy e polo señor Feijóo, non a puxeron os marcianos nin ZP, degradaron e degradan día a día como unha gota malaya tan solemne declaración. Degradación de dereitos e liberdades por motivos ideolóxicos, que unidos a outros intereses moi determinados están levando este país non a ser un Estado social e democrático de dereito, senón un Estado xudicial para ricos e pobres ou un Estado rexistral. Porque Estado rexistral hai que recordar aquí que esta reforma pode unir a esa, donde o señor Rajoy, a vicepresidenta Soraya e o titular de Injusticia Gallardón ceden e entregan 150 millóns de euros aos registradores, obviamente sin que lo teña nada que ver que o señor Rajoy é registrador, media familia registradora, que a familia do ministro son registradores, e onde está esa lei de conflitos que aquí non se utiliza. Esa é a realidade. E, a parte dun Estado xudicial para ricos e pobres, vamos a un Estado rexistral. Eu aquí, aproveitando tamén que estamos no mes de abril, non podo menos que recordar que fai 40 anos, pasadas as 12:15 da noite, na Escola Práctica de Cabalería de Santarén, a 70 km de Lisboa, José Salgueiro Maía, un capitán da Revolución dos Claveles, dirigía aos seus soldados e dicíalles: hai, señores, 3 clases de estados: el Estado social, el Estado corporativo y el Estado al que hemos llegado. Y aquí es donde estamos con ustedes. Hemos llegado al Estado que hemos llegado, valga a redundancia. Pois aínda que a xusticia, primeiro as tasas, agora a reforma dos partidos xudiciais, unido a outras reformas do señor Gallardón, se poña imposible para as rendas medias e baixas, impedindo o acceso á justicia e a maioría dos cidadáns, creando cidadáns de primeira e segunda, todos vamos a ter, como dixe antes, que pasar polo rexistro tamén. Pero centrémonos neste anteproxecto, era unha das disculpas que utiliza sempre o Partido Popular, inda que agora esos anteproxectos de aborto e outros que fixo Gallardón os teñen aparcados aí á espera de que pasen as eleccións europeas. Pois este anteproxecto do goberno do PP, repito, do goberno do señor Rajoy, do campeón do reaccionarismo Alberto Ruiz Gallardón, que traballa duramente cada día para acabar ca xusticia, repito, tasas xudiciais, intervención permanente nos ámbitos da independencia xudicial, acabar coas libertades das mulleres, agora cos partidos judiciais, incluso onte lle daban tamén un repaso en Madrid, no Consello Xeral do Poder Judicial, contra estas reformas pedindo a retirada inmediata do proxecto.
En fin, o que buscan ustedes é a volta ás cavernas nacionais católicas e a política de partido único. O que, xa centrándonos no que vai a significar a supresión dos partidos xudiciais existentes nesta provincia en Galicia, primeiro, vai ser unha nova barreira que introduza o PP no acceso á xusticia, menosprezando a Constitución que garante o acceso a este servicio público esencial. Segundo, volvemos ao centralismo, favorecendo deste xeito o seu deterioro e pérdida de calidade, así como o lanzamento dunha política xudicial fundamentalmente lesiva para os cidadáns. Provincianismo, volta ao siglo XIX, desprecio do PP aos cidadáns que non residen na capital e ignorancia das características especiais de Galicia e de Lugo en concreto. Estas características deben terse en conta a realidade xeográfica, dispersión xeográfica, dificultad de comunicacións e, por tanto, problemas de mobilidade, inclemencias climatolóxicas, carencia e deficientes servicios públicos, transporte e tamén realidades históricas e económicas. Sería volver a unha situación anacrónica. Cuarto, a súa aprobación sería contraria á política defendida en teoría no papel, porque na realidade tampouco vemos nada de nada, tanto polo señor Rajoy como polo señor Feijóo, de ter en conta as peculiaridades de Galicia de fijación de población rural. Mire, no documento Estrategia Europea 2020, que o señor Feijóo anunciou reiteradamente, faise claras peticións de políticas activas que estamos dispostos a impulsar para evitar a disminución da calidade de vida dos veciños e veciñas que lles obliga a desplazarse a poboacións máis grandes desatendendo as obrigas de preservación do medio rural que debemos conservar e poñer en valor en cumprimento das políticas comunitarias incluídas neste documento. A verdade é que o tempo faise escaso porque son moitas as cousas que poderíamos seguir dicindo aquí e, entre outro, porque aleixa a xusticia dos cidadáns, horas estancias en Lugo, convertindo nun treito difícil de exercer, por non decir inaccesible para a maioría da población, facendo imposible a tutela xudicial efectiva. Onde está esa xusticia de proximidade que anuncia este anteproxecto? Crea serios problemas aos profesionais da xusticia e vai a un paso máis, xunto ca lei de racionalidade, que ustedes, por certo, fixeron tamén o paripé de mandar reunir a FEGAM, mandar unhas propostas a Madrid, pero que non lles fixeron nin caso, porque eu creo que nin o señor Rajoy pinta nada, nin ustedes teñen forza ninguna. E agora eu creo, e perdone, que este mesmo acordo, que é importante, pois veñen a facer o mesmo paripé porque non teñen intención ni van a facer nada para que, como dixo o señor Rueda, salvo manter os 7 xuzgados nas capitales, o resto nin se nombra nin se dice. O que pasa é que estamos outra vez ante as eleccións europeas e a ver se o difuminamos e o facemos desaparecer. Porque isto, xunto ca lei de sostenibilidade, é facer desaparecer, obviamente, moitos concellos de Galicia. Será o apaga e vámonos. Porque a única forma de seguir mantendo estos ayuntamientos é dándolles servicios, porque os outros xa se encargan ustedes de que desaparezcan. Eu xa para acabar non podo menos que decir e remitirme que é curioso que no ano 86 un miembro de Coalición Popular, un tal Ruiz Gallardón, decía: estamos en el buen camino, queremos una justicia gratuita. E agora, unos años despois, se o seu fillo quen deixe os dinosaurios da política como progresistas e os yeyés como aqueles que quitan dereitos. Nada máis e moitas gracias. Por parte do Partido Popular, doña Elena. Neste punto da orden do día, o Partido Popular non vai a falar de Portugal, nin vai a falar de familiares de políticos nacionais, vai a falar dos veciños da de Chantada, Fonsagrada, Lugo, Mondoñedo, Monforte, Sarria, Vilalba, Viveiro e tamén dos veciños de Becerrea. Agradecemos
gustaríame que, además, quedara constancia en ata a boa predisposición do presidente a chegar a un acordo, porque creo que, sen dúbida, isto é o que nos demandan os veciños de todos estes concellos e os veciños de Lugo. Estamos aquí para defender os intereses da nosa provincia e, como é o caso, ser capaces de defender que a dispersión xeográfica propia da nosa provincia, co envellecemento poboacional, que os condicionantes orográficos, que o tempo de desplazamentos á capital, sen dúbida, son elementos obxectivos que hai que ter en conta e que este anteproxecto debe de regular. Esta proposta, que hoxe de xeito unánime, e por suposto vamos a facer abstracción a algúns comentarios do voceiro socialista que evidentemente ten que ir na súa línea, ven a pedir a iso ao Goberno central e ao Goberno da Xunta de Galicia que faiga os trámites necesarios para garantir a actividade xudicial e o mantemento dos partidos xudiciais nas localidades que anteriormente citei. É indudable e indiscutible que a xustiza necesita unha reforma. Non só o dice o ministro Gallardón, dicía o señor Camaño no seu plan para a modernización do ano 2009-2012, que abogaba por unha concentración de recursos persoais e materiais para o seu mellor aproveitamento e incluso facía unha puntualización na necesidade de superar o partido xudicial como base do modelo. É indudable que nas hemerotecas e na documentación do Ministerio queda patente. Pero neste momento, os lucenses o que demandan é que os seus representantes defendan os intereses. Creemos que o mantemento dos partidos xudiciais ten que ser defendido non só por esta institución, tamén pola Xunta de Galicia e ten que levar unha motivación á modificación deste anteproxecto que inicia a súa andadura e que nos trámites parlamentarios esperemos que corrixa algúns dos aspectos que provocou descontentos en moitos dos sectores. De feito, recolleuse no último punto desta proposta de acordo que precisamente esta reforma se faiga de xeita consensuada cos profesionais, cas organizacións e colectivos sociais de ámbito xurídico. A marxe de disputas políticas, creo que na reorganización dos tribunais, na mellora, por suposto, do dereito da tutela xudicial efectiva que recolle a nosa Constitución española, pero, sobre todo, na defensa dos intereses dos lucenses, debemos dar unha voz única, unha voz de consenso e un compromiso de traballo para que isto sexa así. Agradecer que se aceptara a nosa invitación ao diálogo, creo que é a forma de traballar e defender os intereses de Lugo e, por suposto, recordar que sempre que se faigan propostas nas defensas dos intereses da nosa provincia, o Partido Popular vai ter un brazo colaborador. Se se pretenden outras cousas, indudablemente temos que estar noutro lugar. Pero se a defensa é do mellora dos dereitos dos veciños da nosa provincia, non só deses 9 concellos nos que ten sede o Partido Xudicial, o Partido Popular sempre terá unha proposta constructiva e colaboradora. Non parece necesario que haxa declarada de unanimidade por parte de todos os grupos, o texto queda definitivamente cerrado así. En relación á modificación da Lei Orgánica do Poder Xudicial da Deputación de Lugo, acorda 1. Exixir a inmediata reforma ao Goberno Central do anteproxecto de Lei Orgánica do Poder Xudicial para conquerir un texto que defenda o acceso á tutela xudicial efectiva dos cidadáns. 2. Instar ao presidente Feijóo que inicie os trámites necesarios para garantir o mantemento dos 9 partidos xudiciais da provincia de Lugo, Becerreá, Chantada, Fonsagrada, Lugo, Mondoñedo, Monforte, Sarria, Vilalba e Viveiro. Acometer unha racionalización da xustiza apartada dunha visión corporativista e centralista e elaborada de forma consensuada cos profesionais, organizacións e colectivos sociais de ámbito xurídico, fundada nos criterios de respeto, o dereito á tutela xudicial, o achegamento da xustiza á cidadanía e unha maior accesibilidade desprovista de custes engadidos. Este é o que refrenda por unanimidade o Pleno da Diputación a Lugo 30 de abril do 2014. Moitas gracias. Pasamos, entón, ao seguinte punto de orden do día, señor secretario. Asunto número 5, proposta do equipo de Goberno da Diputación relativa á gratuidade dos libros de texto. Por parte do Goberno, portavoz do Mario Outeiro.
Moitas grazas, presidente. En primeiro lugar, como voceiro do Bloque Nacionalista Galego nesta corporación, dar a máis calurosa benvida á nova compañeira, Sonia Méndez, así como desexarlle sorte e fortuna no desempeño das funcións que lle sexan asignadas. Por outra banda, como voceiro do equipo de goberno neste punto que estamos a debatir, pois, bueno, espero que esas boas palabras dedicadas antes pola voceira do Partido Popular, na que dicía que sempre cando se defenderan os dereitos dos veciños da nosa provincia, que, bueno, pois que teríamos de man tamén o voto favorable do Partido Popular. Eu penso que nesta moción que traemos tamén tratamos esa intención, non? A de defender os dereitos dos alumnos e das familias da provincia de Lugo. Dende logo que non é hoxe a primeira vez que falamos no pleno sobre a gratuidade dos libros de texto e material escolar. Tampouco hai moito tempo que debatíamos sobre a gratuidade dos comedores, ambos servizos pagados xa cos impostos de todos os cidadáns, que fan que o concepto de ensino básico é obrigatorio e gratuito quede en entredito polo último dos adxectivos. O que nunca pensei é que me fora a apoiar como hoxe, nas palabras de alguén do Partido Popular para defender este paradigma. E non son verbas que as leve o vento cando se toma un café dun xeito distendido. É un estudo por unha institución en teoría seria como é el Defensor del Pueblo, feito en outubro de 2013 e asinado, como non podía ser de outro xeito, por Soledad Becerril. Neste texto, di textualmente, traduzo ao galego, o Defensor do Pobo entende que o carácter gratuito do ensino nos niveis educativos obrigatorios constitúe un instrumento dirixido a garantir o acceso de todos a tales estudos e considera por elo que dito carácter gratuito debería facerse extensivo aos libros de texto ou material didáctico empregados para cursar os referidos niveis, o que exixe medidas que fagan posible o acceso dos alumnos aos mesmos sen coste algún. Se leron o contido da proposta que traemos a pleno, estamos a dicir o mesmo? Penso que está claramente que sí, non? Dicimos o mesmo que a defensora do pobo. Xa non son as familias que queren as subvencións, eses pedichóns que pretenden esgotar o xa moi esgotado erario público, nin somos os partidos da oposición no goberno galego que criticamos por criticar. Resulta que a mesmísima defensora do pobo, que non é moi sospeitosa de ser contraria a este goberno á vista do seu currículum político, tamén opina o mesmo. Que ocorre? Pois o de sempre. O material escolar debe ser gratuito para todos. A defensora di que tamén para o alumnado da etapa obrigatoria dos colexios privados. Aínda que, bueno, este sector tampouco é unha prioridade para nós. Para nós o ensino é o ensino público e a gratuidade no ensino público. Tamén debemos lembrar unha serie de sentenzas nas que se ratifica a prelegalidade da Prelonce de denegar axudas aos centros que segregan por sexos fronte ao criterio que mantiña a Xunta de Galiza. Non só falamos dos libros de texto, tamén de todo o demais, do material accesorio deses mapas, dicionarios, caderniños, pinturas, compases, escuadras, cartabóns, e tamén falamos a veces deses 5 euros do autobús para as saídas, porque se a saída é necesaria e interesante, debe selo para todos e todas, non para quen teña os 5 euros, e se non é interesante, pois tampouco ten sentido facela, non? Pero para todos é gratuita de verdade, xa o di a nosa tan nomeada Constitución no seu tan aldraxado artigo 27.4. O ensino básico é obrigatorio e gratuito. E podemos complementalo co artigo 3.3 da LOE, que a LOMCE deixou aínda vixente. A educación primaria e a educación secundaria obrigatoria constitúen a educación básica e aínda podemos continuar no artigo 4.1 da mesma lei. O ensino básico ao que se refire o artigo 3.3 desta lei é obrigatorio e gratuito. E até agora, que fixemos neste eido? Pois a verdade é que é moi pouco. É gratuito o acceso aos colexios, aos institutos públicos, non hai que pagar a matrícula, certamente, pero aí parou a regalía, o resto pagámolo céntimo
a céntimo, pagamos o material, pagamos as saídas, pagamos até eses folios que a veces algúns centros piden ao seu alumnado, non pagamos os comedores. Todo isto debería ser, dende logo, que materia de escándalo. Deberíamos estar a dicir en voz moi alta cada vez que hai que pagar algo no ensino obrigatorio, estamos a botar alumnado fora. E como podemos dormir botando fora alguén? Será que aínda non temos grabado a lume intenso nos nosos miolos evolucionados que eses nenos, nenas, aos que condenamos a ignorancia, teñen dereito á educación e ao progreso. Mais houbo tempos mellores, iso é o peor de todo, que por riba de non avanzar, retrocedemos. Ate que chegou este goberno, este presidente, este conselleiro de Educación, a Xunta de Galiza, polo menos os libros de texto eran gratuítos. Gratuítos para todas e todos, e por riba non eran de ninguén, prestábanse. E pasaban dun neno a outro para que aprendesen o valor da conservación, da reciclaxe, do respeto aos compañeiros que habían utilizar ese mesmo libro en vindeiros anos. Dándolle de novo a palabra a defensora do pobo nas súas recomendacións, ao final as autoridades educativas, nos punto 3 fala aplicar preferentemente sistemas de préstamo e reutilización dos libros de texto en razón da maior eficiencia nestes tempos de crise económica, utilizase moito esta palabra, e menor custe que este modelo ten respecto a outras modalidades de axudas que é o que ten a Xunta de Galiza a adquisición destes materiais. Ten que ir rematando. 4. Favorecer a utilización prioritaria dos programas de préstamo e reutilización dos libros de texto no contexto das ensinanzas obrigatorias, pola súa indudable contribución ao proceso educativo dos alumnos e a mellor adquisición de actitudes de respeto, bon uso e conservación de bens comuns e adquisición de hábitos cívicos e de convivencia. E aínda teremos que seguir falando e discutindo sobre este tema e teremos que escoitar unha e mil veces argumentos falsos e falseados. O Goberno di, non semella xusto que a xente de alto poder adquisitivo, este argumento tamén o utilizaban no tema dos comedor escolar, teña tamén os libros de balde como os pobres. Pois sí, parecenos moi xusto porque non estamos nun mercado de oportunidades, somos un grupo social, unha sociedade, un pobo, e temos normas de convivencia que permiten vivirmos xuntos. Unha delas volve a ser esa Constitución que tanto lles gusta citar aos gobernos. Ten que rematar. Segundo lles conveña, no seu artigo 31, xa remato con elo, todos han contribuir ao sostemento dos gastos públicos de acordo coa súa capacidade económica mediante un sistema tributario xusto inspirado nos principios de igualdade e progresividade. Por iso, todos temos dereito aos libros de texto de balde e a pisar de balde as virarrúas, a iluminarnos, etc. etc. Nesta primeira intervención, nada máis. Moitas grazas. Moi ben. Pois segundo turno para o Partido Popular. Sí, señor presidente, coa súa venia, eu tamén, non sei se a miña compañera, penso que sí, felicitaría e darlle a benvida tamén a señora Sonia Méndez. Se así non fora, pois, no nombre do grupo facémolo. Disculpar que cheguei un poquinho tarde, non? Decía o señor Martínez, señor Outeiro, ao principio falaba da revolución dos claveles e dicía textualmente unha cousa, dicir, hai varias clases de Estado, non? E aquí temos o Estado que chegamos. Eu creo que lle faltou rematar a frase dicindo, afortunadamente, aquí non hai revolución dos claveles, estamos en España e estamos en Galicia. Afortunadamente, estamos no estado que estamos. Eu estuve escoitando con toda a claridade, pero vostedes que tanto falan de solidaridade, sempre non se dan conta por que razón hemos chegado onde hemos chegado e aínda así mantemos os ratios de España, non de Galicia, de España, tanto por alumnos en clases, tanto por rendimento escolar, tanto por actitud hacia esos alumnos e tanto, señoría, aunque lle parezca raro tamén, neste caso que nos ocupa sobre a prestación de libros. Mire, é discutible, e eu non lle vou a ser aquí o xuez que vai a decir se vostedes tiñan razón cando bipartito ou nós estamos errados. Non lle vou a discutir eso. En todo caso, eu sempre me acordo dunha cousa, os que temos hermanos que lle levamos moi pouco tempo e somos pa baixo, non? Eu teño un hermano, teño 3, pero vamos, un levaba un ano justamente. Eu sempre herdaba de meu hermano a roupa dele.
E iso, créame, non é que me sentara un trauma, pero era algo que me doía. No fondo, doíame tremendamente, non? Vostedes siguen mantendo esa teima, a herdanza. É dicir, vostedes prestan un libro, ou prestaban os libros, non no 100%, ni moito menos, non 80% aproximadamente. Había moitas familias que lle prestaban vostedes os libros e volvían a comprar os libros porque a situación, libros novos, porque, iso digo yo porque o vin, porque a situación era, nos prestamos un libro, pero ten cuidado, non o vayas a romper, non se che ocurra rayalo, porque ese libro hai que volver a reutilizalo e prestarlle os que ven, non? Pedagóxicamente, señoría, eu entendo e me acordaba daquele exemplo que lle pusen, nos entendemos que iso pedagóxicamente non é positivo. E que se fixo? A raíz da situación que todos sabemos, e vostedes, por supuesto, non descoñecen, porque bastante tiveron que ver coa situación, que entramos no que entramos, as medidas que hubo que tomar, hubo que facelas, señoría, para manter a situación tal e como está na actualidade. Eu recoñezo que vostedes, elle é moi difícil entendelo, claro, é difícil entendelo hasta que lle chegan e chaman a súa porta. O exemplo de Francia creo que o temos todos na mente. Iba todo moi ben, mentras hubo discursos positivos, pero cando chegou a situación, miren o que está a pasar, non? E veremos en que vai a quedar. Eu creo, señoría, que neste momento, en donde falaba vostede dos comedores escolares, en donde se chegaron a 9.000 plazas. Actualmente cerraremos este curso con 18.000 plazas e seguimos. E desas plazas que se han creado única e exclusivamente hai un 73 e pico por cento que non paga un duro de gratuidade absoluta. Hai un 6-7% que solamente paga un euro e o resto que pode chega ás cifras de 4 euros. Señorías, eu creo que é unha forma solidaria, é unha forma, creo que totalmente factible e realista de afrontar esta situación, de favorecer as clases menos pudientes e, de alguna maneira, os que podemos ter que asumir ese pequeno gasto para, si queremos, seguir medrando. En cuanto o espírito que se quere facer con esas clases máis desfavorecidas que alén, bueno, que entren, non o digo eu, digo o propio conselleiro, que entren en todos os aspectos, non só da gratuidade dos libros, senón en todas as novas innovacións, en todas, desde o curso que ven en 4 anos. En unha palabra, que todas as persoas que non teñan acceso porque a súa situación neste momento non permiten, podan participar igual que todos nas novas tecnoloxías. Iso é o que se está a facer, señoría. Pode gustar máis, pode gustar menos. Mire, a min gustaríame, con toda sinceridade, que tamén o transporte escolar fora gratuito ao 100%, a min gusta, que neste momento prácticamente eu pero incluyo FP e todo eso tamén, créame. A min gustaríame que os comedores escolares foran gratuitos ao 100%, a min gustaríame que os libros foran gratuitos ao 100%, a min gustaríame que neste momento todos puderan ter acceso ás novas tecnologías, pero en cambio teña convicción que despois de haber tomado as decisións que se han tomado, as que se están tomando, posiblemente dentro do concepto global non tardaremos moito tempo en que todos os alumnos gallegos podan participar do mismo xeito e da mesma maneira en todas as aplicacións que se están desenrolando pola propia Consellería. Eu teño esa convicción, pero indiscutiblemente hai que adaptarse aos tempos, señor Outeiro, e os tempos son os que son. A situación é a que é a uns neste momento tocoulles a responsabilidade de asumila e sacala adiante e a outros pois tócalles a responsabilidade que tamén é
de intentar corregir o que non lles gusta. Ver as cousas son como son e é moi difícil de cambiarlas dese xeito. Gracias, señor presidente. Moitas gracias. Segundo, Mario Outeiro, 3 minutos máximo. Moitas grazas. É verdade que vostedes metéronse nunha vía na que todos van na dirección contraria e penso que siguen convencidos de que somos todos os demais os que vamos ao revés. Efectivamente, coa entrada no goberno da Xunta por parte do Partido Popular hai 5 anos, ese sistema de préstamo que había antes foi dando paso a un novo programa que vostedes lle chamaron moi curiosamente programa de gratuidade solidaria. Faime moita gracia, e decía no anterior pleno, o gran uso da lingua e da linguaxe que teñen vostedes, aínda que o señor Pardo entendeume ao revés. Eu sigo dicindo que efectivamente teñen vostedes un gran dominio sobre a lingua, pero gran dominio, porque, xugar con estas dúas palabras para aplicarlo ao programa que vostedes teñen, é casi, de risa. Mire, falando dese, ou contrastando o programa de préstamo co programa de gratuidade solidaria, índonos outra vez a defensora do pobo, defensora que a quen lle teremos tamén que pedir a dimisión, porque, dende logo, non está cumplindo coas expectativas, non está facendo as recomendacións que debería. No apartado 8, na páxina 39, dice: os datos aportados polas administracións educativas autonómicas, tamén a galega, permiten deducir que o sistema de préstamo aos alumnos dos libros de texto das referidas ensinanzas, adquiridos con fondos públicos e posteriormente reutilizados por outros alumnos, resultaría inicialmente máis eficiente dende un punto de vista económico que os sistemas articulados a través da concesión de axudas económicas directas aos alumnos. É dicir, o que vostedes aplican. É dicir, estánme argumentando que estamos nun momento de crise económica e que hai que forrar, e que por eso o goberno toma estas medidas. Pero esta medida é máis cara, señor Pensado. O sea, é máis cara e non estamos chegando ao 100% dos alumnos. Quer dicir, aquí algo falla, non? As asociacións de nais e pais do alumnado do ensino público levan, dende logo, moitos anos xa reclamando a volta ao sistema de préstamo universal. É unha parte dentro deses múltiples coches que se lles veñen en riba, que van ao contrario que a vostedes. Tanto creen nel que mesmo están participando na organización de bancos de libros, aínda sabendo que esa non é a súa función. Por certo, e xa é a última vez que cito este informe de Soledad Becerril en canto a eses bancos de libros. A implantación dos bancos de libros non pode supoñer unha deixación dos deberes públicos respecto do obxectivo da gratuidade do ensino obrigatorio en relación cos libros de texto e material curricular. Fomentar a solidaridade a través das doazóns que configuran estes bancos de material escolar é un obxectivo loable, pero non debe sustituir a responsabilidade pública na materia. Novamente, teñen que actuar diante da inacción dos nosos gobernantes, actuar para fomentar os valores positivos do préstamo e tamén actuar para tentar colaborar económicamente entre eles mesmos, sustituindo a unha administración que, dende logo, se revela inútil tamén na detección e implantación das políticas sociais. E agora, esa lei BERT, esa LONCE, que se vai aplicar xa neses 3 cursos para o vindeiro curso escolar, 14-15, primeiro, terceiro e quinto de educación primaria, vai abogar ás familias, evidentemente, a ter que rachar con todo o material existente e ter que comprarse novo material adaptado ao currículo da LONCE, o que vai meter, dende logo, as familias nun cuantioso gasto. Por lo tanto, xa sin volver a repetir, aducimos a esa exposición de motivos da moción e eses puntos de acordo para que sexa tidos en consideración. Moi ben. Segundo turno para o Partido Popular, 3 minutos máximo, señor. Sí, señor presidente. Mire, señor Outeiro, con toda sinceridade vou dicir unha cosa e vou ler datos para non intentar trabucarme. Decía vostede que o que eu estou dicindo que é máis caro, que costa máis, non? Bueno, non me gusta nunca caer un pouquinho no erro, pero usted parouse a pensar os cartos que vostede dedica a unha asociación a risoterapia, cursos, cantos libros se podían comprar, señor Outeiro? Non me fale deso, por favor. Non me fale deso. Non me diga esas cousas. De verdad, créamo,
non me gusta... Sí, pero é que é certo, señoría, está aí, está escrito. E vostedes falan que o que eu digo que, claro, pois anda co que ustedes gastan para nada, non lles digo nada, En todo caso, señoría, o 73% do alumnado de Galicia estudia en centros públicos. O 73%. O 25% en certos concertados e un 2% públicos. E Galicia, neste momento, está por riba de 12 comunidades autónomas. Eso non é forza suficiente para entender que a educación en Galicia funciona? Segundo, a calidade de educación, que é algo que discuten vostedes, taxas de inodidade. Superamos a todas as comunidades autónomas, excepto dúas. Taxas de graduación. Superamos a todas as comunidades autónomas, excepto unha. Caso de bacharelato, estamos por riba 5 puntos de 13 comunidades autónomas. Taxas de centros formativos, punto e medio por encima de 13 comunidades autónomas. Situación neste momento do plan que se fixo este ano contra o fracaso escolar, donde a Consellería de Educación está pagando o 80%. E, sobre todo, señoría, o máis importante, que eu creo que estamos aí, sin descuidar para nada o idioma galego. Vostede é moi defensor do galego, eu tamén. Eu son da Baña, dunha aldea, e sempre falei en galego, e sigo falando, e penso que morrirei falando galego. Eu defendo tamén o galego. Pero, en todo caso, eso non me excluye de que actualmente os meus fillos, que me imagino que a maioría de ustedes pues, teñen unha formación máis ou menos aceitada, pero están agora, cando tiñan que habelo feito antes, agora están practicando inglés, practicando alemán e practicando chino, curiosamente. Bueno, pois na situación actual de Galicia, señorías, no curso 2012-2013, 72.200 alumnos con enseñanza plurilingüe, en donde se fai en 2.856 que son bilingües e 435 profesores auxiliares na conversa. Señoría, se isto ya añadimos o que falei antes, e en donde se triplicaron as prazas de comedores escolares, se triplicaron, e en donde un 83% non paga absolutamente nada, e en donde se está facendo justamente co tema dos libros, favorecendo as clases máis, minimizándolle, por supuesto, todo o dolor que están sucedendo, e, como non, señoría, facéndolle caso tamén ás recomendacións do defensor do pobo, recomendacións que vostede, que son o que son, non? Pero, en todo caso, estánse adaptando medidas para posibilitar a reutilización dos libros, para a incorporación de contidos digitales e tamén para, precisamente, unha recomendación dada tamén polas AMPAs de ter e facer bancos de libros. Nese sentido, tamén se está traballando. Eu atrevo-me a decir, de verdade, asumindo as críticas que vostedes queiran facer, vaga ustedes, afortunadamente, son poucos, bastante agitados, pero, bueno, son poucos. Pero eu atrevo-me a decir, no nome dos moitos que estamos por aquí, créame que a educación en Galicia non só está ben, senón que é millorable indiscutiblemente e que posiblemente dentro de 3-4 anos estemos falando na mesma situación e no mesmo estatus que actualmente, a pesar das críticas de vostedes, que a saben facer ben, está a sanidade en Galicia. Nas mesmas circunstancias vai estar a educación, nas mesmas. E créeme o que lle digo, afortunadamente para todos os galegos. Gracias, presidente. Moitas grazas. Último turno. Mire, se somos poucos. A Defensora do Pueblo, a Constitución Española, citeina tamén nas miñas intervencións anteriores, a Confederación de AMPAs de Galicia, as asociacións de profesores, as asociacións de estudantes, as asociacións pedagóxicas, non sei, canto máis quere que sexan. Todos opinamos o mesmo en canto á gratuidade dos libros. Vostede volvíame a falar nesta segundo quenda de intervención sobre o custe. Se vostedes chegan, segundín, a un 50, a un 60% neste programa de gratuidade solidaria, que non chegan ao 100% do custe, asumir o 100% do custe,
pero iso teñeno que multiplicar, ou asumir cada un dos anos que sacan estas axudas. Vostede bote contas, pagar os libros dunha vez a todos os alumnos e alumnas galegas e mantelos durante 4 anos, que é o período que se manteñen, se é máis caro ou é máis barato. O seu sistema é máis caro e non chegan a todos, non? Eso é claro, quer dicir, eso as contas botas hasta un cativo de primeiro de primaria. O señor Feijóo leva reducido case 100 millóns de euros dende que entrou como presidente da Xunta de Galiza en educación. Por lo tanto, desde logo esas cifras comparativas que vostede utilizaba con outras comunidades autónomas son un pouco, increíbles, non? Dende o meu punto de vista. Falaba tamén do galego e do plurilingüismo. Eu tamén son dunha aldea, falei sempre galego, falo na miña habitual sempre o 100% en galego, pero dá esa circunstancia que dende hai uns anos non podo utilizar o galego na miña actividade docente. Está prohibido. Teño prohibido utilizar o galego na miña actividade docente. É curioso. Estamos na Galiza e teño prohibido, manifestamente prohibido. Non podo dar ningunha materia en galego. Que lle parece? É curioso, verdad? É normal nun país que defende a súa cultura e o seu idioma. Pois non é normal, pois eu non son un profesor especial dentro do panorama de profesores como a min. Hai centos de profesores na mesma circunstancia. Non podemos empregar o galego na nosa actividade docente. Moitas grazas. Moi ben, pois vamos a proceder á votación desta proposta de goberno. Votos a favor? 13 votos a favor, votos en contra, 12 votos en contra, por tanto, proposta aprobada. Siguiente punto de orden do día, señor secretario. Asunto número 6, proposta do equipo de goberno da Deputación en defensa do sector da madeira. Por parte do Goberno Provincial, Antonio Veiga, 6 minutos, primeira intervención. Bon día. Esta proposta que traemos aquí a respecto da situación que está atravesando o sector forestal na provincia de Lugo, máxime na comarca do norte, na comarca da Mariña, e debido, pois, á situación de baixada de prezos que se está a vivir. Curiosamente, un dos sectores productivos importantes que sustentan a economía da provincia, tamén a economía da comarca, está sofrindo o mismo que o sector do leite ou co sector do mar, unha baixada de precios, porque esos tres sectores, tanto o mar como o agro e o leite, como o sector forestal, é agora mesmo o que está sustendo unha parte importantísima da provincia. Estamos referindo á comarca da Mariña, cuxo Produto Interior Bruto, cuxa aportación ao Produto Interior Bruto ven sendo dun case un tercio da provincia, non? A respecto da madeira, dicir que Galiza conta neste momento con 2 millóns de hectáreas de superficie forestal, das cales o 60% está en actividade productiva, o 30% sin aproveitar e o 10% restante sin capacidade de produción. Esta actividade representa o 3,5% do PIB galego, xerando uns 20.000 postos de traballo directos e 50.000 indirectos. Na comarca da Mariña houbo cortas no ano 2013 por 1 millón de metros cúbicos, aportando 40 millóns de euros aos seus propietarios. Cifra nada desdeñable, desde logo, e importantísima. Este resultado económico que estamos enunciando vese en perigo, sobre todo, pola alianza que acaba de realizar a empresa ENCE coa empresa portuguesa que viña operando na compra directa da madeira da Mariña a través das asociacións de propietarios existentes. E fruto desta alianza, ENCE reforza a súa posición de monopolio e xa se empezan, polo tanto, a detectar as maniobras para rebaixar o precio da compra de madeira en torno a un 10%. Iso, desde logo, que vai afectar gravemente a economía de moitos propietarios e, por extensión, ao mantemento tamén de postos de traballo que hai na actualidade. Frente a esta situación, o Goberno galego non pode seguir de espectador e ten que activar os mecanismos
que xa ten creados, como a Mesa da Madeira, que desde que rematou o goberno bipartito non se volveu a reunir. Mesa da Madeira que, según a Lei de Montes xa contempla, se debe reunir tamén. Nós o que pedimos nesta proposta é exixir da Xunta de Galicia a reunión de inmediato desa Mesa da Madeira para resolver os problemas creados polas empresas que traballan en réximen de monopolio neste sector e provocan a desvalorización da actividade productiva. Exixir tamén da Xunta a súa implicación e apoio para evitar a imposición de precios á baixa, mesmo verificando a súa posible ilegalidade. E, en terceiro lugar, exixir maior implicación do Goberno galego no apoio ao sector forestal, poñendo en marcha todas as medidas para a súa valorización como fonte de emprego e recurso económico que é do noso país. Por parte do Partido Popular, doña Elena Candia, 6 minutos máximo. Sen dúbida, temos que dar a benvida o apoio por parte do equipo de goberno a un sector, o sector da madeira, pero tamén a unha produción dunha especie en concreto, que é a produción de eucalipto, que, sen dúbida, hasta a data, sempre foron especialmente críticos. Agora parece que esa produción xera emprego e xera riqueza na Mariña lucense, en primer lugar, pero tamén no noso país. Non nos parece mal, é evidente que é así, en ese punto estamos de acordo. Vai de antemán que rexistramos unha emenda de sustitución á proposta do equipo de goberno. Basicamente, propoñemos sustituir o punto de acordo polo seguinte: que a Deputación Provincial de Lugo, ou se quere que a Deputación inste á Xunta, hasta ese punto podemos pactalo sen ningún problema, se dirixa aos órganos de control da competencia dos mercados para que avalían e dispoñan as medidas oportunas dirixidas a asegurar unha posición de liberdade de negociación e acordo dos produtos obtidos no monte galego en xeral e lucense en particular, de tal xeito que se garanta unha axeitada construcción da cadea de valor dos mesmos. Esta emenda de sustitución está registrada e fundamentase da seguinte xeito. Sabe que entendemos que isto se trata dun problema comercial que ten como fondo unha fixación de prezos da madeira e non dunha falla de política forestal. Eso, sen dúbida, é o primer presuposto que queremos deixar claro. Reunir a Mesa da Madeira para resolver este problema sen dúbida podería dar lugar a unha interpretación de influencia nos mercados que nos pode conlevar unha multa por ir contra a libre competencia. Agora que está tan de moda falar de Europa e todo o mundo se autoproclama como defensor e que mellor defende os intereses dos galegos en Europa, tamén é moi importante, se queremos estar nela, ter claro cales son as reglas do xogo para que despois non se provoquen consecuencias que vostede xa coñece. Estamos de acordo nesa petición, invitámolo, se quere, a que se tome uns minutos para decir se non la acepta ou non, pero sí que queremos que é importante puntualizar nos outros propostas de acordo datos que non se axustan á realidade e que evidentemente non podemos consentir. Unha vez aclarado que pode ir en contra das normas da competencia, queremos aclarar que o Goberno galego leva tendo un apoio claro ao sector forestal. Un apoio en todos os ámbitos, no ámbito normativo, no ámbito orzamentario, no ámbito administrativo. Como en 6 minutos é difícil resumir todo o que leva feito o Goberno galego polo sector forestal, vou intentar brevemente facer un resume. No ámbito normativo, impulsou a primeira Lei de Montes de Galiza, concretamente, o 26 de xuño do 2012 aprobouse esta norma que entendemos que aporta seguridade xurídica, que establece un reparto claro de competencias entre administracións e que axiliza, era unha demanda do sector, os cambios de actividade agrícola e forestal, regula a gandería extensiva e o uso de vehículos motorizados, unha actividade económica que tamén se está a desenrolar nos nosos montes cada vez con maior intensidade. Estáse a constituir un novo corpo normativo co desenvolvemento da Lei de Montes, un decreto que regula os aproveitamentos, un decreto de ordenación forestal e unha preocupación deste Goberno e que tamén está traballando niso,
loitar contra a excesiva fragmentación da propiedade forestal galega. Precisamente na Mariña Lucense temos algúns exemplos de concellos que lograron, precisamente o alcalde compañeiro desta corporación, que lograron que esta fragmentación excesiva da propiedade forestal deixara de ser un problema e permitira un maior desenrolo neste sector. É importante, sen dúbida, o apoio orzamentario. Na legislatura 2009 ao 2012 investíronse 97 millóns de euros en tratamentos silvícolas de carácter preventivo e en aumento de valor das producións forestais en forestación. Deses 97 millóns prácticamente é destacable a inversión na nosa provincia. Sen dúbida, lidera a inversión na comunidade autónoma superando os 35 millóns de euros. No período 2007-2010, como mellor non está mal tampouco recordar, foron concedidas axudas a máis de 700 iniciativas para a creación de novas industrias, así como para a ampliación e modernización de instalacións forestais. Número de proxectos subvencionados no ano 2007 foron 135, no ano 2008 173, no ano 2009 148, no ano 2010, por exemplo, 289. Estáse invertir para a posta en valor productiva multifuncional do monte. Con estas cifras creo que non podemos aceptar que non houbo un compromiso orzamentario co sector forestal. Pero tamén hai un compromiso administrativo, como lle dicía. O Goberno galego fixo e fai un esforzo especial por axilizar a xestión do monte e verificar o seu correcto estado dende o punto de vista sanitario. O mellor habría que preocuparse polo eucalipto precisamente na zona que vostede identificaba e poideron facer as súas aportacións para traballar na loita contra o gurgullo que seguramente vostede coñece. Estamos de acordo que neste momento hai un problema na fixación de prezos. Estamos de acordo que afecta, sen dúbida, a Mariña Lucense e a provincia de Lugo. Propoñémoslle para corrixir precisamente esa circunstancia, dirixirse aos órganos de control da competencia, porque temos que ser responsables, temos que defender os intereses da nosa provincia, pero non poñer en perigo o diñeiro público, e vostede é coñecedor de que determinadas prácticas non amparadas na normativa europea pode conlevar sancións económicas. Por suposto, se acepta esa emenda de sustitución, terá o noso apoio, e se non é así, non podemos convertirnos en responsables dunha posible irregularidade que pode conlevar unha sanción económica e terá o voto en contra do Partido Popular. Parte do Goberno outra vez, segundo turno, 3 minutos. Moi ben, señora Candia. Primeiro, antes de nada, unha puntualización, porque sempre empeza as súas intervencións con insinuacións. Referíase ao empezar os eucaliptos de si alguén estuvera en contra dos eucaliptos ou non. Imagino por onde iba a súa insinuación, pero desde logo que non dice toda a verdad. E entonces, sempre dicindo verdades a medias, xa empeza a cansar, non? Desde logo que a organización política na que milito deixou moi claro xa nos anos 80, xa nos anos 90, donde tiñan que estar plantados os eucaliptos, en que terras, en que tipo de terreos, non? Curiosamente, pois, en moitos concellos gobernados polo PP, saltándose a toureira, pois calquer tipo de normativa, víase como se plantaban eucaliptos case ao das casas. Tuvo que haber unha lei do bipartito tamén que impedira eso, co risco que supoñía para os incendios. Por lo tanto, non bote así as campanas ao voo tan alegremente, non? Que hai que concretar as cousas. Bueno, eu creo que coa emenda de sustitución que presentan, eu sabía que probablemente lles molestara ao Partido Popular esta moción. E aquí queda claro de que lado está o Partido Popular. Se está ao lado dos produtores de madeira e dos propietarios de madeira que están organizados, e iso é o que lle fastidia ao Partido Popular, os propietarios de madeira
da provincia de Lugo, do norte da provincia da Coruña, do Ortegal, da Mariña Lucense, están organizados. Ese é o problema do Partido Popular, nin máis nin menos. Cando os produtores, cando os propietarios se plantan, nos plantamos, porque me incluo tamén, nos plantamos diante desas empresas que vostedes apoian, diante desas empresas monopolio que vostedes apoian, claro, entonces saltan os plomos no Partido Popular. Xa o dixo vostede, é un problema de mercado, e no mercado non se pode intervir. Estamos diante dun debate ideolóxico e a min sabe vostede que me gusta moito dar debates ideolóxicos. Obviamente, Partido Popular e nosotros estamos nas antípodas, ideolóxicamente, non? Se ustedes están aquí para servir aos mercados, pois alégrome que hoxe o dixeran. O Partido Popular está para servir aos monopolios e aos mercados. Non se pode tocar, non se pode intervir. É que lo dice Europa. Claro, esa é a súa filosofía. Mire, resumiu en moi pouco tempo cal é o programa do Partido Popular para as eleccións europeas. É que máis gráfico, imposible, señora Candia. Máis gráfico, imposible. Por iso, gustoume moitísimo a súa intervención, porque, lóxicamente, así dame pé tamén, pois, a fixar cal é a nosa postura de cara tamén a esas eleccións europeas onde vostedes van presentar, como podíamos dicir, o impresentable, non? Presentar ao señor Arias Cañete, non? Entonces, mire, esta emenda de sustitución, dicen vostedes que a Diputación de Lugo se dirixe aos órganos de control da competencia e dos mercados para que avalíen e dispoñan as medidas oportunas dirixidas a asegurar unha posición de liberdade de negociación, non sabemos de quen falan cando falan de liberdade de negociación, e acordo dos produtos obtidos no Monte Galego en xeral lucense, en particular de tal xeito que se garanta unha axeitada construción da cadea de valor dos mesmos. Ou seja, que é de sustitución. É sustituir os 3 puntos recollidos no acordo, ou seña, queda claro que non queren que se reúna a Mesa da Madeira. Eu supoño que as empresas lles darían directrices, desde logo, porque vostede demostrou que están ao servicio das empresas e que de reunirse a Mesa da Madeira, nada de nada. Desde logo que tamén, cando se reunía a Mesa do Leite, o Partido Popular tamén non lle gustaba nada, non? Primeiro, esperaba a chamada telefónica de algún grupo empresarial potente para saber se había que reunila ou non. Tamén, E, por non meternos xa noutro sector productivo básico como é o do mar, que despois teremos tempo de falar tamén na moción que presentan a respecto das cofradías. Polo tanto, desde logo, é que non lle podemos aceptar esta emenda de sustitución, porque esa emenda de sustitución sería tirar por terra toda a argumentación na que parecía que coincidíamos da situación que estaba atravesando o sector. Polo tanto, desde logo que non lle aceptamos esta emenda de sustitución. Hai que rematar. Gracias. Segundo turno para o Partido Popular. Mire, señor Veiga, sin ningunha insinuación, dinlle datos do compromiso orzamentario. Eu non sei cal foi a exposición que a vostede lle gustou. A que fixen ou a que vostede quixo entender que fixera para ter o seu minuto de gloria, mandar o seu mensaxe, dado que estamos próximos á campaña das europeas, e aproveitar para descalificar o noso candidato. O mellor esa que vostede se inventou, non porque o insinuara, sino porque vostede ten unha capacidade inventiva, non ideolóxica, inventiva, dende logo digna de eloxio. Mire, vostede non tiña intención de recordarlo, pero vostede necesita que se lle ilustre con determinados datos. Mire, vostede intentou artellar acordos, ou o grupo que vostede representa, intentou artellar acordos para subir, en algunha ocasión, fora o prezo do mexillón. Creou un plan, o plan Pladimega. E cal foi o resultado? Pois unha sanción de 3,9 millóns de euros da Unión Europea. Mire, no caso do leite, que vostede citou, no caso avícola, hai antecedentes en donde a Xunta de Galicia, por suposto, puxo en coñecemento os órganos competentes en materia de mercados e competencia esta situación para que se analice a cuestión e se dirima a posibilidade de que vai en contra da libre formación dos prezos. Son antecedentes reais, cumprindo a normativa. Pero ustedes instáuranse no estado da insumisión. Dixo vostede que se plantaba na empresa. Non sei se o di porque vostede é produtor de eucalipto, que pode selo, ou se o dice porque a forza que representa
utiliza calquer tipo de discrepancia ou calquer tipo de protesta para ofrecerse a aguantar a pancarta, porque esa é a súa forma de traballar. Esa é a forma que ten o grupo que vostede representa de defender os intereses dos galegos. Artellar plans para subir precio que despois lle costan aos galegos a cantidade nada desdeñable de 3,9 millóns de euros, porque vostedes viven na República independente da súa casa, as normas marcanas, doulle datos con cifras que evidentemente tuvo un coste moi importante para os galegos. Hai unhas normas nun Estado de Dereito e nun Estado europeo que vostedes queren ir a Europa, porque incluso chegan a pactos con partidos probablemente, pues bueno, que lle vou a citar. Vostedes queren ir a Europa. Non é o motivo, eu non lle vou chamar impresentable a naide como fixo vostede, pero é que todo o mundo ten memoria, non ten que coller insinuacións nin facer unha proposición basada en mentiras e en inventos. Aquí hai unha realidade, hai un problema na fixación de prezos. Nos damoslle unha solución. Nos, evidentemente, demostrelle con cifras, non foi capaz de desmentirme nin un só euro do investimento orzamentario que lle dixen na nosa provincia. Non foi capaz de desmentirme na súa intervención nin un só dato equivocado do que eu expuxen do compromiso do goberno galego co sector forestal. Aproveitou para insultar o señor Cañete e para decir que ustedes xogan noutra liga. Xogan na liga da insumisión, xogan na liga de aplicar as normas que vostedes queren e despois os galegos pagámolo. Se vostede quere un acordo responsable para mellorar, para interceder na mellor do prezo, estamos de acordo. E damos a fórmula, porque eu parto da base de que vostede pois non se decatou de que estamos só se acorda de Europa cando hai eleccións europeas e como ali pois teñen o peso que teñen, pois que quere que lle diga, o mellor non coñece ben as normas do xogo, pero eu creo que a sanción económica que conlevou o Pladimega vostede ten na mente. Creo que é un exercicio de responsabilidade pola nosa parte recordarllo. É un exercicio de responsabilidade advertilo, por se acaso chega a tomar medidas como a que agora propón, que evidentemente despois a sanción económica teremos que pagala a todos. Eu creo que me parece moi importante defender os intereses da nosa provincia. Estamos aquí para iso, pero evidentemente con un proxecto responsable. Traémoslle propostas, dinlle datos, dinlle exemplos do compromiso do goberno galego. Que traemos unha proposta que pode acadar esa solución que a vostede parece que lle preocupaba. Hai que ir rematando. Só unha reflexión e xa remato. Se o Partido Popular defende os monopolios, vostede sabe como a min que moitos monopolios debe haber, tantos como apoios ten o Partido Popular. Non caiga nesas demagoxias, porque naido cree, e non caiga nese estado da insumisión que despois ten sancións económicas que pagamos todos. Moi ben, pois último turno para o portavoz do Goberno. Sí, iba a recordarlle unhas declaracións que facía o presidente da Xunta do Partido Popular, o señor Feijóo, en días pasados, que coa subida dos carburantes fixo unhas declaracións aí dicindo que iba a ser belixerante coas empresas de carburantes. Non sei se están vostedes na mesma liña ou non, ou foi un brindis ao sol que fixo o señor Feijóo, como fai tantos, non? Pero parecía que tiña gana de intervir nos mercados. Eu xa dixen, debes estar desvinculando ideolóxicamente do seu propio proxecto, señor Feijóo. Bueno, con Elena Candia non coincide polo menos. E para iso é peligroso tamén, que usted non coincida con Feijóo, é peligroso para usted a nivel personal incluso. Mire, que me esqueceu na seguinte intervención. Vostedes dicen que a Diputación Provincial de Lugo se dirixa. O seña, que nos dirixamos aos órganos de control de competencia. E a Xunta nada. E a Xunta non ten nada que ver. Absolutamente nada. É unha emenda de sustitución e a Xunta non vai a facer nada. Nada, non? Non vai a facer nada. Bien. Moi ben. Sí. Moi ben. Pareceme ben. Vamos a dar a volta, como fan sempre, vamos a dar a volta a todo para que o responsable seña a Diputación, como se dixe no pleno anterior, hasta responsable das operacións de apendicitis e do que faiga falta a Diputación. Non? Home, mire, o papel que lles encomendaron aos diputados provinciais do Partido Popular aquí na Diputación de Lugo elles ben triste. Pois non teño nada máis que dicirlles que sinto moito que non haxa o apoio do Partido Popular a unha situación delicada, moi delicada
agora mesmo, tal como está a situación económica, é que unha vez máis o Partido Popular pois lle di a espaldas aos produtores de madeira e aos pequenos propietarios de madeira, que son os que están sufrindo esta grave situación e agora mesmo pois están tirando dese aforro do que se chamaba o Banco dos Galegos nas aldeas antigamente. Despois das políticas levadas adiante polo Partido Popular, curiosamente, agora hai que volver a ese banco, ao Banco dos Montes. Mágoa que vostedes, pois, se puxeran do outro lado, se puxeran do lado das grandes empresas e non ao lado dos veciños e as veciñas. Moi ben, pois moitas gracias. Proceder a facer a votación desta proposta unha vez que o voceiro do Goberno rexeitou a emenda de sustitución. Votos a favor da proposta do equipo de Goberno da Diputación de Lugo en defensa do sector da madeira. 13 votos a favor, votos en contra, 12 votos en contra. Por tanto, proposta aprobada. Siguiente punto de orden do día, señor secretario. Asunto número 7, moción do Grupo Provincial Popular relativa á colaboración da Deputación coas cofradías lucenses. Moi ben, por parte do Partido Popular, doña Elena Candia, 6 minutos máximo. Sí. Seguro que non van ser necesarios porque, tendo en conta a sensibilidade que as actividades económicas da nosa comarca e da nosa provincia, seguramente haxa un voto favorable a esta proposta. En setembro do ano 2012, o Grupo Provincial do Partido Popular trasladou a esta corporación unha demanda do sector. Esta non é unha iniciativa do Partido Popular, é unha iniciativa do sector, pedindo un incremento de apoio económico ás confrarías de pescadores. Naquel momento, ademais, detectábase unha discriminación cunha delas, que esa foi correxida a posteriori da nosa iniciativa, concretamente ca Cofradía de Pescadores de Foz. Cobrou tarde, pero cobrou, e, sen dúbida, agradecemos esa sensibilidade de que se correxira esa discriminación. Estamos, neste momento, nunha situación distinta a setembro do 2012. As condicións climatolóxicas do último trimestre absolutamente gravosas e con uns temporais probablemente cunha intensidade como había moitos anos que non se producían, provocou que os ingresos destas institucións disminuíran. Hai que recordar que os seus ingresos veñen directamente relacionados cas tasas de venda e retornos das vendas fora da lonxa do porto base, entre outros, e tamén con perdas importantes derivadas do incremento das precipitacións que veu reducida a súa capacidade económica. Esta institución provincial dedica no Plan Estratégico de Subvencións 3.000 euros, insisto, correxindo esa discriminación que había con Foz, non destinando ninguna cantidad económica á Federación, que é unha entidade que está legalmente constituída, que non recibe no Plan Estratégico de Subvencións, polo menos no aprobado recentemente, de xeito directo ningunha cantidade económica. É unha demanda do sector demandar maior aportación económica. En base a que? Sen dúbida, esta institución é a institución provincial que menos colabora cas confrarías de pescadores. Se nosotros analizamos o que aportan a Deputación Provincial de Pontevedra ou o que aporta a Diputación Provincial de Coruña, a discriminación é alarmante, só superan a Ourense por motivos obvios. Parécenos que son institucións que levan demostrado que coñecen profundamente o sector, que, ademais, están organizados con moita sintonía, hai un ambiente de traballo, de colaboración entre todas elas exemplar, incluso teríamos que decir que podrían ser imitados a outros sectores, non? E que indudablemente están facendo un traballo que aporta riqueza na nosa mariña e que aporta postos de traballo e que xera emprego, evidentemente, directo e indirecto. Esta institución ten demostrado capacidade económica. No seu momento, no ano 12, houbo que retrotraerse as aportacións que facía o anterior presidente desta institución. Creo que ese debate estará superado, toda vez que levan vostedes 7 anos con responsabilidades de goberno. Sería, dende logo, unha decepción no debate que tiveran que volver a rebuscar en documentos de hai máis de 10 anos, como foi o caso anterior.
Pero tamén, toda vez que se demostrou na iniciativa anterior que os sectores e a Mariña importa, porque a veces hai que recordar, si vemos o reparto de diñeiro público que leva a cabo esta institución, que se esquecen de que esta provincia ten mar. E así, cando, como decía, vemos as aportacións que está a facer outras diputacións, en donde estas entidades, as federacións de confrarías e as confrarías, reciben unha cantidade económica moi importante das institucións provinciais, pois aquí reciben unha cantidade absolutamente simbólica que gastan vostedes, pois, ao mellor non procede recordalo, pero probablemente non estaba de máis, en gastos moito menos prioritarios. Esa sensibilidade que demostraron co sector forestal, esa sensibilidade que polo agro lucense, pois, sen dúbida, teñen agora un exemplo de unha vez máis comprometerse. Si na iniciativa do 2012 conseguimos que Foz paliara esa discriminación, pois agora, polo menos, que a Federación leve unha aportación económica importante ou, como mínimo, incluso podríamos casi agradecer, non vamos a decir conformarnos, pero, dende logo, sería un paso importante que se reuniran máis co sector, que visiten a Mariña lucense, que se reúnan cos presidentes das confrarías e que escoiten as comparacións e os estudios que fan detallados das axudas que teñen esas institucións doutras deputacións provinciais. Sen dúbida, ao mellor son máis convincentes que a nós, pero o obxectivo é o mesmo, que esta institución teña presente o noso mar, que esta institución teña presente as nosas confrarías, porque, sen dúbida, son moi importantes para a economía da nosa provincia. Parte do BNG, don Antonio Veigas, 6 minutos máximo. Sí. Efectivamente, estas son mocións que xa o Partido Popular presentara no ano 12 e tamén outra no ano 13, creo que é relativa á cofradía de Foz expresamente. Eu creo que, bueno, se siguen mantendo as axudas que había en anos anteriores, non se lles reduciu nada e se seguiu nesa liña. Pero se queremos falar de pesca, porque se falou da importancia que tiña a pesca para esta provincia, concretamente para a comarca da Mariña, non é das cofradías do que hai que falar, con todo o respeto para as cofradías, pero os que as coñecemos sabemos cal é a función que tenen as cofradías, cal é a función residual que tenen agora mesmo as cofradías. Se queremos falar de pesca, pois habrá que falar do que está acontecendo coa pesca e, sobre todo, neste ano durísimo, nun ano durísimo para a pesca. E, cando digo durísimo, non falo só de temporais, porque os peores temporais non son os temporais climatolóxicos ou os temporais meteorolóxicos, porque iso xa é algo per se, non? Iso, desgraciadamente, ocurren accidentes, non? Pero outros temporais son os que están botando abaixo pois unha actividade económica importantísimo que, unha vez que se perda esa actividade económica, unha parte dela, é dificilísimo de recuperar. E é dificilísimo de recuperar por determinadas políticas que se están aplicando, e estamos falando non só do goberno español, senón tamén do goberno de Bruselas. Ese goberno onde o Partido Popular ten tanto peso en Europa, pois non se corresponde ese peso cos réditos e as consecucións políticas que deberá ter para a nosa flota. Non hai máis que ir aos medios de comunicación todos os días e escoitar o que dice, por exemplo, o presidente da Asociación de Armadores de Burela, non? O axuste da flota reduce as ventas nas lonxas galegas por cuarto ano no 2013. O descenso das capturas sitúa os ingresos dos pescadores no nivel máis baixo desde o 2005, con 413 millóns. Comercializouse moita menos cabala, máis bacaladilla, merluza e xurel, debido ás cuotas asignadas por Bruselas. E deso é do que vai haber que falar no Parlamento Europeo. E desde logo que ustedes que tenen tanto peso, non sei o que vai a falar Cañete da nosa flota. Dígalle ao señor Cañete que fale da nosa flota, dígalle. Moi ben, por parte do Partido Socialista, Manuel Martínez, 6 minutos máximo. Gracias, señor presidente. A verdade que me gusta iso que é unha iniciativa do sector. Unha vez máis, o Partido Popular pois escóndese, minte, tergiversa, manipula, porque
Mire, esta é unha iniciativa do Partido Popular. Foi usted, o Partido Popular, quen convocou, non sei se o señor Balseiro e usted, os dous, quienes convocaron, e os patróns, e cando había reunión non sabían absolutamente nada do que iban a tratar ali. Fan, como sempre, un uso partidista do sector. De feito, extrañame que vostede pode dicir que lle trasladaron canto tuvo na reunión porque foi o xoves 24 e ustedes registraron a moción aquí o día 23. Salvo que o Espírito Santo a inspire porque, repito, esta non parte nin de usted. Pero, bueno, usted volve a actuar aquí como delegada da Xunta e pareceme ben. Volvenos a pedir cartos, pero as competencias, obviamente, teñenas ustedes. Xa llo dixo o señor Veiga, que as competencias, mentras non se cambie o Estatuto de Autonomía, e salvo que pechen a Xunta de Galicia, que realmente creo que a gestión que están facendo de todos os fondos en todas as consellerías podían a cerrar, que non os vamos a votar de menos a falta da Xunta, pois a competencia é de ustedes. Mire, o organismo competente é Medio Rural e do Mar. Manexa para este ano un orzamento preto de 600 millóns de euros. Polo tanto, o que ten que facer é habilitar axudas e programas para que as cofradías do país e tamén as da nosa provincia podan acceder a elas. Xa que o orzamento parece ser que ten de sobra e incluso devolve a veces cartos a Bruselas. Se usted, como voceira do Partido Popular, porque, repito, non sei de quen é a iniciativa, parece ser que do sector, onde que aquí dicen que pode ser do señor Balseiro, na Diputación quere de verdade axudar as cofradías, o que ten que facer é levar estas mocións á Xunta de Galicia, falao ca superdelegada da Xunta, que está por encima de usted como delegada, e cos outros membros do sector, e pedirlles que cumplan ca legislación vixente e que habiliten partidas para facelo. Ustedes teñen sempre un doble discurso, como podemos ir vendo esta mañá e levamos vendo desde que están na oposición. Cando no Parlamento de Galicia, porque teñen as competencias, se exixe que se poñan en marcha axudas excepcionais por esas condicións e esas características que dixo usted, de temporais, problemas, etc., para as cofradías resulta que cando teñen as competencias votan en contra. E non lles cae a cara de vergonza en vir aquí e pedir que nosotros, que xa axudamos na medida dos nosos recursos, o fagamos. O sea, son incapaces de pedirlle a quen ten as competencias a ustedes mesmos que cumplan ca legislación, que distribuyan os cartos de forma equitativa e xusta, non de forma, como diría, a veces parafraseando a señora Candia, caciquil, clientelar e corrupta, como parece ser que fai a Consellería de Medio Rural no Mar con algunhas axudas, e deso podremos falar algún día, e pídelle un maior compromiso a quen non ten competencias en materia de pesca. Mire, o actual goberno da Diputación de Lugo, gracias tamén a usted, a unha moción que presentou usted, pois colabora con todas as cofradías que hai na provincia de Lugo, con todas. Repito, na medida das súas posibilidades. Isto convirte a Diputación de Lugo na única de Galicia que colabora con todas as cofradías da provincia e a primeira que concedeu e concede as axudas neste ano. Porque, repito, usted sacou a bailar tamén aí, ainda que non quere volver atrás. Antes, solamente unha cofradía con vostedes recibía axudas. Ahora, recíbenas todas. E sigue sacando a bailar e fala da Diputación da Coruña e de Pontevedra. Bueno, a da Coruña era unha diputación bastante coherente, bastante seria, onde había un acordo de goberno. Desde que chegaron ustedes, obviamente, eso desapareceu. Por eso, non cite moito a Diputación da Coruña, porque se igual tamén temos que empezar a tirar das hemerotecas e dicirlle como actuaba a Diputación de Coruña cando había acordos das tres forzas políticas e como actúa desde a chegada dos yeyés á Diputación da Coruña. Porque están aí todos os días na prensa. Gústalles bailar. Pois repito, mire, nin na Diputación da Coruña, nin na Diputación de Pontevedra se lle dá axudas a todas as cofradías. É máis, na Diputación de Pontevedra, que non sepamos, non hai convocatoria de axuda pública como fai a Diputación de Lugo, asegurando a publicidade, a transparencia e a máxima legalidade para que curran todas as cofradías. Se nos copiásemos o modelo da Coruña e de Pontevedra,
resulta que a maioría das cofradías non recibirían nada e, aparte, recibirían unha cantidad menor da que dá a Diputación de Lugo ás cofradías desta provincia. Pero, mire, ustedes que falan de cumprimentos, eu xa sei que en 6 minutos é complicado, e aí adírome a usted, resumir e dicir os incumprimentos do sector. Eu vou intentar resumir en estes minutos que me quedan o que non fixo nin fai a Xunta co sector pesqueiro. Incluso, se mo permite, como dice usted, vou tratar de ilustrala, en que usted está máis cerca da costa que eu. Mire, tardaron 5 anos en poñer en marcha o decreto para iniciar o proceso de eleccións nas cofradías. Dinde estes días salían na prensa os problemas que teñen nas cuas de algunhas cofradías na provincia da Coruña. Debería mirar a prensa. As familias que sufren accidentes do mar, e é triste ter que recordar aquí, non quero facer como usted cando falou dos incendios e o día seguinte lle caeu o paquete que lle caeu, pero as familias que sufren accidentes no mar quedaron totalmente desprotegidas e a siniestrabilidade deste ano, a verdad que foi bastante duro e bastante complicado. Venderon os helicópteros a unha empresa privada. En materia de xestión de recursos pesqueiros están totalmente desaparecidos. Aí están os TAC, veñen aquí presentando a veces... Ten que ir rematando. As negociacións terceiras con terceiros países desapareceron. Pagan con retraso as axudas comprometidas ás cofradías tanto para a vixianza como asistencias técnicas, vixiancia que antes se facía a través dunha empresa Traxa e que agora ustedes obligan as cofradías a asumir os custes salariales destes traballadores e a facelas eles. O sea, non nos fale de incumplimentos, non nos fale de cousas que usted sabe que non son verdad, diríjase a quen ten que dirixirse, que é a Xunta de Galicia, e díganos dunha vez porque ven aquí sempre a crear problemas onde non os hai, que cálculo electoral e olvido de quen ten as competencias, e desvergonza e oportunismo, explíquenos que é o que, porque usted trae aquí esta moción unha vez máis. Ten que ir rematando. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias a vostede. Segundo turno para o Partido Popular, 3 minutos. Se me permite, neste segundo turno voume limitar a contestarlle ao señor Veiga, porque o voceiro do Partido Socialista demostroume con moita claridade que o único que lle preocupa do sector do mar é a súa festiña que fai para comer marisco, que, por certo, financia esta institución con 4.000 euros, xornada para a exaltación dos produtos do mar na montaña. E iso é todo o que sabe o señor Martínez do sector da pesca e do mar. Comer marisco que lle paga a Diputación. Dito isto, hai que puntualizar que as asociacións de mariscadoras están dentro das confradías, pero tamén o sector da baixura. É sorprendente comprobar en que términos se dirixeu, señor Veiga, a este sector. Calificouno vostede como residual. Residual. Eso dixo vostede e anoteino neste folio para non equivocarme. Si, en cambio, leemos as axudas de Pontevedra publicadas o 2 de abril de 2014, señor Martínez, vemos como se dirixen esa institución a este sector. O respeto, a predisposición a colaborar, o recoñecemento ao seu traballo na economía da propia provincia e, por suposto, o compromiso, porque, claro, obras son amores, xa sabe, de 620.000 euros para apoiar un sector que considera estratégico na provincia. Isto os veciños de Pontevedra. É certo que ten moitos máis kilómetros de costa e, por conseguinte, ten máis confrarías, pero se facemos un análise do que reciben individualmente por cada unha delas, supera os 21.000 euros contrapoñendo o que reciben desta institución. Estamos a falar da mesma institución, unha deputación provincial, estamos a falar da mesma normativa dentro do ámbito competencial, estamos a falar dun contraste moi forte da sensibilidade e a importancia que ven a Deputación de Pontevedra nun sector que consideran estratégico co calificativo que vostede lle dirixe
como residual. Non se lle está pedindo unha cantidade concreta. Non empecei o meu primer turno puntualizando que as circunstancias son moi distintas do ano 2012, cando trouxemos esta iniciativa, e é certo que tivemos que corrixir porque non se concretaba a aportación a Foz con outra iniciativa. Pero dinlle datos obxectivos. E tamén lle poido dar datos obxectivos de onde pode vostede sacar o diñeiro. Esta institución ten uns recursos limitados. Nunca lle pedimos que gaste máis, sempre lles pedimos que gasten mellor. Si collemos cantidades económicas vía convenio excepcional, que sen dúbida o marcado temporal que sufriu a nosa costa son datos que xustifican un convenio excepcional. Vin convenios excepcionais moito menos xustificados, moito menos xustificables. En algúns casos, incluso, con algún tirón de orellas de que non estaba xustificado esa excepcionalidade. Creo que aquí sí está. Levamos un trimestre fatídico de unhas condicións climatolóxicas moi adversas. Si cuantificamos as cantidades económicas que se están destinando a asociacións vinculadas a sindicatos e a partidos afíns, que non vamos a dar nomes, porque non se trata deso. Ten que ir rematando. Pero supera os 145.000 euros. Cantidades que decía o meu compañeiro para actividades de risa, de tempo, que me parece moi ben, que se financie o ocio e que a xente o pase moi ben e lle paguemos para que se ría. Pero, evidentemente, creo que se debe facer un reparto do diñeiro máis xusto, máis equitativo, en un sector que, como mínimo, depois desta sesión plenaria, señor Veiga, debería pedirlle disculpas. Non é un sector residual, é un sector moi importante na nosa provincia. E non o levo o debate europeo. Non estamos nun mitin. Terá tempo vostede na campaña electoral. Non lle vou levar. Non lle vou levar o debate ao debate europeo. E logo, fixeron ustedes cambio de intervención. Hai que pasar por aquí. Bueno, pois deixe ler o periódico. Agora, empeza o turno. Gracias, doña Elena. Agora, vou cambiar aquí o... 3 minutos, despois non me fan caso, pero, bueno, 3 minutos. Non lle vou levar a un debate europeo. Vou levar ao debate da honestidade, porque hai que ser honestos cando se ponen datos de riba da mesa. Eu xa sei que aquí a tuveron que ilustrar, incluso con papeliños, non? Ilustraron con papeliños. Entonces, claro, cando ilustran a un no mesmo momento con papeliños, pois claro, hai que saber do que se fala. Eu non sei, non me atrevo a preguntarlle, a ver, dígame as funcións das cofradías actualmente. Eu creo que vostede aí pois aproveitou eso para dicir o que eu non dixera, non? Cando eu non estou falando do sector da baixura como un sector residual, son cousas distintas. Estou falando do papel residual que tenen as cofradías, que é distinto, non o sector. Vamos a ver, señora Candia, as embarcacións da baixura, quen lles comercializa o peixe? A cofradía? Non, non, señor Novo, non as comercializan. Onde as comercializan? A través das asociacións de armadores, que son sociedades anónimas. Esos son os que ponen os peixes na lonxa e o venden. Por tanto, decía que as funcións das cofradías están limitadísimas. E tamén é cuestión de debate político se siguen existindo ou non. Igual que é cuestión de debate político se siguen existindo as diputacións ou non. Entonces, é un debate que tamén hai que dar. Pero non lle paso por eso, que claro, usted busca o titular fácil, e que Veiga dixo que o sector da baixura é un sector residual, cando non é certo. Estoulle dicindo que non é certo. E se non, escuitaremos a grabación, e se non vai a acta do pleno. Pero claro, ustedes como queren dar a volta sempre aos argumentos, por eso lle digo honestidade. Este é un debate de honestidade, e usted non é honesta políticamente, ahora mesmo, señora Candia, non é honesta políticamente. Eu non sei se é porque yo escribiron no papel e leuno directamente, pois tampouco é honesto o que lle pasou o papel, tampouco é honesto. E eu sei do que estou falando porque, por suerte, traballei 15 anos no sector e sei moi ben do que estamos falando. E se outras persoas que hai aquí que traballaron no sector falaran en vez de usted, entonces a mellor nos entendíamos ben. Claro. Entonces, pídolle que retire eso, porque non é certo, senón vamos á grabación. Vamos un día á grabación e escoitamos o que dixen,
Así que, cuidado co que se dice, porque isto queda grabado. Era esa aclaración, simplemente. Moi ben, pois unha intervención para o socialista. Gracias, 3 minutos máximo. Señor presidente, a verdade é que tratei de ser cauto, calmado, a falar sin acritud, pero vexo que ese problema que ten a señora Cándia comigo, que lle produce dolor de cabeza e tal, eu recomendaría ao señor Pensado que vigile a ver se mezcla medicamentos, porque é imposible actuar se non se fai eso de outra maneira. Mire, parece ser que lles molesta a festa do Mexillón. Pois vai haber, seguindo a festa do Mexillón. A mí non me molesta que en Abadín haya a festa do Grelo. Ao contrario, estou orgulloso e ojalá houbera moitas máis. E desde a Consellería, que sempre apoiou hasta que chegaron ustedes, tanto a de Sanidade, porque é un problema sanitario que lle explica o señor Pensado, tema do ocio, como desde a Consellería do Mar, como outras máis, se volcaron neso. Porque ustedes, miren as cantidades, ustedes que están preocupados polas cofradías, miren os periódicos, as follas que lle dedican a promocionar o Mexillón. Canto vale eso? Canto gastan neso? E molestalles que un ayuntamiento da montaña que ten un problema de ocio, que meta un produto barato. Sí, señora, sí. Xa sei que se ríe, pero bueno, non se preocupe que os veciños de Becerrea da Montaña están contentos de ter a festa do Mexillón. E non comemos marisco gratis a grazmonte de nada. Usted irá a comer o berberecho Foz, probablemente tamén. Non sei se gratis ou pagado, porque tamén poñemos cartos por berberecho Foz e usted vai a comer. O sea, que mida as súas palabras e non ofenda aos cidadáns deste país, e polo menos os da montaña de Lugo. Se lles molesta moito, presento unha moción e pida que retiren a subvención ao Mexillón da festa de Becerrea. Que se coada hasta lle facemos caso. Té a cara e pare de soltar insinuacións, como dixo o señor Reiga. Sea seria responsable, porque usted tamén vai a comer a Badí, a castaña Valadouro, no, pero que tamén come. Vamos ao... que non coma, falamos. A cofradía. Mire, ustedes, desde que chegaron, o que mandan sempre, cando son ayuntamientos da oposición, esta Secretaría Xeral, estamos falando de turismo, estamos falando de sanidade, estamos de calquer consellería, xa non dispón de créditos orzamentarios adecuados que posibiliten a súa petición. Non dispoñemos de capacidade de contratación de personal, nin temos programas de apoio para isto. Non é cando xornada sobre exaltación, non podemos, é posible, atender a súa solicitude por limitacións orzamentarias. Non cumpre cos criterios que buscamos nesta consellería. Esas son as contestacións de ustedes de apoio a estas actuacións. Pero é que máis, mire, ustedes sacaron unha orden o ano pasado para axudar investimentos en transformación e comercialización de produtos, entre eles de marisqueo. Bueno, pois dos 15 millóns de euros, resulta que 3,5 millóns de euros desapareceron, porque foron incapaces de executalos. Colla estes 3,5 millóns que ten nesta orden, do 29 de xaneiro de 2014, que era unha anterior de 2013, e metan esos 3,5 millóns en apoiar as cofradías e en evitar os problemas que hai no mar. Porque usted aquí agora ven cas cofradías, pero cando tiña que presentalo dese plan estratégico de subvencións, usted non abriu a boca. Usted veu aquí cunha emenda criticando o plan estratégico de subvencións para falar de turismo, pero non que non se lles daba as cofradías ni se lles daba nada. Usted, e perdona a expresión políticamente, usted repítese a utilizar e a mentir aquí e a dicir cousas que non son certas, e a traer, en función dos cálculos electorales ou dos intereses de algún señor do seu partido, pois propostas que sabe condenadas e que últimamente tratan de utilizar isto políticamente. Pero, mire, ese é o seu problema. Vamos a votar que non con moitas ganas. Nada máis e moitas gracias. O turno para o Partido Popular como propoñente da moción. Un minuto. Pois, lamentablemente, sen poder sacar adiante esta moción, acudirei a Mariña a explicarlle os argumentos, acudirei a Mariña a explicarlle que o señor vicepresidente desta institución os calificou no primer turno de residuais e no segundo turno cuestionou a idoneidade da súa existencia, pouco máis ou menos que os invitou a desaparecer. En que maus estamos? En todo caso, sigan vostedes financiando cursos de risa, sigan vostedes financiando actividades tan prescindibles e sigan de espalda os sectores productivos da nosa provincia e, como vostede recordaba, que precisamente yo iba a recordar eu, procede do sector. Nos seus orixes coñecía os problemas e traballaba co sector. Na lonxa de Burela podería intercambiar opinións cas persoas que de xeito tan honorable
representan estas institucións e traballan para xerar riqueza na nosa costa. A resposta que teñen desta institución, a parte das barbaridades que non vamos a reproducir, é, sen dúbida, un non por resposta. Aínda que agora voten non, Presidente, invito a reflexionar nun futuro. É un sector que agarda unha reunión con vostede e é un sector que agarda maior apoio desta institución. Moitas gracias. Moitas gracias. Eu tamén trasladarei a proposta do Grupo Socialista de transferir 3,5 millóns de euros que se acaba de facer na sesión plenaria en favor das cofradías lucenses. E eu farei tamén cando me reúne, que me reúno con todo o mundo, así que neses tampouco vamos ter ningún inconveniente. E explicarei tamén cal foi a situación desta Diputación, cal foi a evolución das aportacións ás cofradías e explicarei tamén como nun contexto de axuste presupuestario como subemos e fomos mantendo as axudas que antes, por certo, non tiña. Todo eso eu explicarei ademais con alegría, utilizando tamén a risoterapia, porque neste mundo tamén hai que utilizar a risa para axudarnos física e psicolóxicamente. Vamos entón a votar esta proposta do Partido Popular. Votos a favor da proposta do Partido Popular en relación cas cofradías. 12 votos a favor, votos en contra, 13 votos en contra, por tanto, moción rexeitada. Siguiente punto de orden do día, señor secretario. Asunto número 9, conta de resolucións da Presidencia adoptada durante o mes de marzo de 2014. Asunto número 11, rogos e preguntas regulamentariamente formuladas. Dúas preguntas do Partido Popular con número de rexistro de entrada 6.729 e 7.043. Que circunstancias motivaron a rectificación? A pregunta é moi concreta. Que circunstancias motivaron esta rectificación? Circunstancias técnicas, señor presidente. Do turno para o partido. Veña, moitas gracias. Se a Deputación Provincial de Lugo avala o proceso de selección laboral non fixo no cadro de persoal para prestar servicios na piscina municipal do Concello de Chantada. Moi ben, o diputado responsable da área. A Deputación de Lugo non ten que avalar nin desavalar ese tipo de cuestións. É outra cousa que fai. Se aquí vou usar o segundo turno porque foi explícito o alcalde de Chantada ante as constantes críticas e os recursos que se formularon contra esas bases, explicando que estas bases foran elaboradas pola Deputación Provincial de Lugo. Nese senso, sí que me gustaría aclarar se efectivamente foi así. Xa estou vostede. Segunda intervención ten a vostede agora. Sí, vamos a ver. O Ayuntamento de Chantada, o alcalde de Chantada, decide facer unha selección de personal por un procedimento concreto que é o de concurso de méritos. A Diputación de Lugo fai un informe de que si eso é legal ou non é legal, pero quen decide como contrata ou como non contrata é o Concello de Chantada. Digamos que a Diputación eso fai no a todos os concellos da provincia, é dicir, temos un servicio de asesoría que está a disposición dos concellos para este tema. Non quere dicir que os políticos ou a Diputación de Lugo, os responsables políticos da Diputación de Lugo, avalen ou non avalen ese método. Nós aquí facemos oposicións libres. Non sei se con eso estou contestando. Moi ben. Pois, unha vez contestadas as preguntas que estaban pendientes e non vendo máis asuntos que tratar, levanta a sesión. Que teñan moi bon día a todos.